que as mulleres galegas perciben un salario medio anual inferior nun 23,4% ao dos homes, o que supón que dende o ano 2008 esta brecha se incrementou en 2,3 puntos. Isto traducido en euros quere dicir que as mulleres galegas perciben 5.264 euros menos ao ano, que supón un incremento dende o ano 2008 de 805 euros. Se isto trasladamos a unha vida laboral de calquera persoa, 36 anos para poder percibir a pensión de xubilación completa, quere dicir que as mulleres teríamos que traballar 9 anos máis que un home para poder percibir as mesmas cantidades por traballos de igual valor. De feito, a declaración da Comisión Europea di que con este ritmo de reducción da brecha salarial ata dentro de 70 anos, nada máis e nada menos, non acadaríamos a igualdade retributiva. Isto é debido a diferentes factores, porque na brecha salarial influen moitos elementos, dende os estereotipos de xénero inculcados na sociedade, a educación que levan as mulleres a elexir moitas veces andas educativas que as levan a traballar en sectores moi feminizados e peor retribuídos, como a segregación vertical tamén, que as mulleres pois sempre están empregadas en postos de traballos de menor nivel e peor remunerados, outras moitísimas cuestións como discriminacións indirectas na percepción dos seus salarios ou moitas outras. Por todo isto, nós de UGT instamos ao goberno tanto da Xunta de Galicia como de España, por un lado, no que vimos insistindo en todos estes anos, de derogar a reforma laboral porque limita a nosa capacidade de poder, a través da negociación colectiva, determinar estes elementos e intentar aplicar e negociar medidas para diminuíla, como por outra parte, que nos parece fundamental, a aplicación de políticas públicas que tamén inciden directamente nesta brecha, como por exemplo, dotar das escolas públicas necesarias e garderías para poder atender aos menores, como para atender ás persoas dependentes, como centros de día ou residencias, que evidentemente a día de hoxe as políticas públicas existentes non dan esta cobertura e siguen sendo as mulleres as que maioritariamente siguen asumindo estas responsabilidades que efectivamente determinan que os seus ingresos sexan menores. Se contabilizamos a brecha salarial en euros, tendo en conta as mulleres ocupadas na nosa comunidade autónoma, temos que decir que deixan de percibir na nosa comunidade, por mor da brecha salarial, máis de 2.500 millóns de euros. Isto non é nin nada máis ni nada menos que máis dunha quinta parte do orzamento total da nosa comunidade autónoma. Polo cal, creemos que é unha cifra totalmente desorbitada. Se xa nos vamos a facer comparacións co resto das comunidades autónomas, temos que decir que as mulleres galegas perciben un 11,6% menos de salario medio anual que a media das mulleres do conxunto do Estado. E despois de Extremadura, Cantabria e Murcia, é en Galicia onde as mulleres perciben un salario menor. Se temos en conta outra variable, que é a ganancia por hora normal traballada, e temos en conta esta variable porque non está afectada por a parcialidade na contratación nin pola temporalidade, que para nós, insisto, sí que hai que contabilizala, por iso ponemos en enfoque na brecha salarial e non só no valor da hora traballada. Por que? Porque que as mulleres teñen contratos a tempo parcial moitas veces non é voluntario, senón unha vez máis consecuencia da asunción desas responsabilidades familiares, pero ainda así temos que decir que se tiveramos en conta esta variable, as mulleres galegas tras as cántabras son as que menor salario percibirían de todo o Estado por hora normal traballada, que se sitúa en 11,39 euros, cando a media estatal está en 13,21 euros. E se en vez de relación ao salario do resto das mulleres o ponemos en relación co salario dos homes galegos, por hora normal traballada tamén existe unha brecha dun 16,3%. Un dato que nos chamou moito a atención no informe que elaboramos este ano é que se nos trasladamos ao ámbito europeo, observamos como nos contratos a tempo parcial a brecha salarial en España está na cabeza de todos os países da Unión Europea e con moita diferencia.
xa que se sitúa no 33,7%. E, evidentemente, isto prexudica doblemente as mulleres, xa que, por un lado, como digo, do total de contratos a tempo parcial, máis dun 72% son desempeñados por mulleres, e, por outro, se lle sumamos esta brecha tan elevadísima, pois, evidentemente, os datos son os que presentamos no informe, que prexudican, pois, evidentemente, moito máis as mulleres. Por ramas de actividade non atopamos diferencias sustanciais respecto a outros anos. A brecha máis alta se atopa na rama de actividade de servizos ás empresas, un 32% de brecha, seguida da actividade de agricultura, gandería e silvicultura, no que a brecha é dun 30,4%. En cambio, nas ramas de actividade onde a brecha é menor, pois sigue sendo na construción, que se atopa un 4,3%, que aquí é debido a que, aparte de que hai tan son 15% de mulleres contratadas, normalmente cando acceden a este sector é porque desenvolven traballos técnicos que sí que están mellor retribuídos. E o seguinte sector onde a brecha é menor é no de servicios sociais, no que se atopa nun 16,8%, aquí fundamentado porque ten moito peso o emprego público, que neste caso no emprego público a brecha salarial é inferior a que se establece no sector privado. Para nós, un dos elementos determinantes, e por iso tamén o incluímos no informe, que inflúe na brecha salarial, serían os complementos salariais que perciben tanto mulleres como homes. Porque se xa no salario base por sexos existe unha brecha de partida dun 17,8%, cando collemos as nóminas e vamos engadindo os distintos complementos que perciben homes ou mulleres, vemos que de novo a brecha se volve a incrementar se temos en conta estes complementos. De feito, é un dos aspectos no que nós, como UGT, nos atopamos moitos problemas para poder incidir deles, porque cando nas empresas negociamos os convenios ou os plans de igualdade e lles pedimos os datos económicos desagregados por sexos para poder incidir naquelas cuestións, para poder facer nós o noso informe de ver o porqué, a que razóns responden eses complementos, pois non se nos facilita información suficiente como para poder determinar se eses complementos esconden tras de sí certas discriminacións. Evidentemente, se non o podemos analizar, non podemos implementar medidas para intentar reducir. Por outro lado, se temos en conta a variable do salario mínimo interprofesional, constatamos unha vez máis que as mulleres somos as que temos uns ingresos moito menores que os dos homens. Xa que aquí 36 de cada 100 mulleres perciben ingresos iguais ou menores ao salario mínimo interprofesional, que, como sabedes, está, creo que son 648 euros, en cambio, o perciben un 26,7% dos homens. Pero se facemos o contrario, nos vamos aos salarios máis elevados, en Galicia, as persoas que perciben máis de 10 veces o salario mínimo interprofesional, que serían, casi 7.000 euros, hai 4.000 persoas que perciben ese salario, pero só 607 son mulleres. Entón vemos como na rama máis baixa hai moitísimas máis mulleres, pero en cambio nas altas sí que son os homens os que perciben estes salarios. Evidentemente, todo isto ten consecuencias directas en dous tipos de prestacións, como son a de desemprego, no que xa en números somos menos as mulleres que accedemos a ela, por un lado, porque interrompemos máis as nosas carreiras profesionais para atender os cuidados familiares, como decía antes, por falta de políticas públicas que as atendan, e, por outro, porque moitas veces se acceden a reduccións de xornada, como digo, contratos a tempo parcial, que fan tamén que se perciban menos ingresos. Co cal aquí tamén atopamos unha brecha do 18,20%. E non podemos esquecer neste apartado as máis de 26.800 traballadoras do anterior réxime especial do fogar, que, como sabedes agora, están integradas no réxime xeral cun sistema especial, que non teñen siquera dereito a prestación por desemprego, que é algo que nós denunciamos todos os días e que consideramos que é unha discriminación total e absoluta. E, no caso das pensións, unha vez que rematamos a nosa vida laboral, temos que decir que en Galicia máis de 402.000 mulleres perciben unhas pensións cun importe medio de 583 euros. E se nos centramos únicamente nas pensións de xubilación,
a brecha é dun 38%. De novo, se nos vamos aos importes máis baixos, como poden ser as pensións non contributivas, aquí sí que son as mulleres as perceptoras maioritarias nun 78% dos casos. Estas pensións, segundo o Inserso, o seu importe medio está en 355 euros, polo que nos podemos facer unha idea de que a vulnerabilidade e o risco de pobreza e exclusión social das mulleres evidentemente é moito máis alto que no caso dos homens. Con todo isto fixemos un calendario da brecha salarial que vai nunha táboa de informe no que por un lado puxemos de manifesto os días de máis que temos que traballar as mulleres para percibir o mesmo salario que os homens por traballo de igual valor. No referente á brecha salarial, con ese 23,4% que daba ao principio de dato de brecha en Galicia, teríamos que traballar 85 días máis ao ano, que quere decir que teríamos que traballar ata o 26 de marzo do ano seguinte para percibir os mesmos salarios. E por outro, dotamos económicamente o valor do traballo doméstico e no fogar, que realizamos homes e mulleres. Para isto acudimos á enquisa de emprego do tempo, que nos di que en Galicia as mulleres nun 94% adicamos tempo a estes traballos fronte ao 75% no caso dos homens. Pero que pasa? Hai moita diferencia no tempo que empregamos unhas e outros a este traballo. Mentres que as mulleres dedicamos diariamente 4 horas e media a este traballo, os homens o fan en 2 horas e 40 minutos. Entón, se facemos estes cálculos, tamén nos daría que as mulleres adicamos 84 días máis ao ano que os homens a este tipo de traballos, que sumado á brecha salarial que ven directamente dos ingresos económicos por traballo remunerado, teríamos 169 días ao ano a maiores que as mulleres traballamos e non percibimos ingresos por ese traballo no mesmo termo que os homens. Isto, se o traballo no fogar, se o dotamos tamén económicamente dun valor, nos vamos aos 6.900 millóns de euros. Co cal consideramos que, evidentemente, se isto sumamos aos 2.500 que falaba ao principio do traballo remunerado, pues estamos falando prácticamente da totalidade do orzamento da nosa comunidade autónoma que as mulleres non percibimos é un traballo que estamos facendo. Por último, quixemos tamén aludir á perda de poder adquisitivo, xa que entre os anos 2009 e 2013 pois a vida se encareceu un 9,4%. Pero, en cambio, se vemos no que se incrementaron os ingresos das mulleres, pois o valor do traballo das mulleres neste tempo, pois subiu un 3,8%, no caso dos homes un 6,7%, o que nos leva a que as mulleres galegas duplican a perda do poder adquisitivo respecto aos homes. Isto, evidentemente, influe en que existan diferenzas de acceso a bens que consideramos que deberían estar garantidos de acordo coa Constitución, como, por exemplo, pode ser a vivenda, que subiu 3 veces máis o seu custo que o salario dos homes, pero 6 veces máis que o salario das mulleres. Ou no caso do transporte, que subiu 3 veces máis que no caso do salario dos homes, pero 5 veces máis que o salario das mulleres. Entón, con todo isto, pois evidentemente, para enlazar co que dicía ao principio, dende o UGT, aparte de que levamos a cabo pois un proxecto no que estamos informando e formando a todos os nosos delegados e delegadas, aos traballadores e traballadoras en xeral, para poder detectar os factores que influen dentro das súas empresas na existencia desta brecha e axudarles a detectar medidas que se poden negociar e implementar para reducila, pois consideramos tamén, como decía, fundamental a intervención da Administración, porque evidentemente se están a facer algo non están a facer ben, porque vemos ano tras ano que as cifras non melloran, incluso empeoran en moitísimas das variables analizadas, polo que é necesario xa a negociación dunha lei de igualdade salarial que permita abordar isto dende todos, e digo todos os aspectos que influen, e que garantan unhas ferramentas mínimas para poder incidir sobre todos estes factores. A ver, eu digo, para nós é fundamental, a ver, nós seguimos constatando
que as mulleres en situacións a hora de decidir quen asume as responsabilidades familiares seguen sendo as mulleres as que abandonan o mercado laboral para atender estas responsabilidades. Hai unha insistencia total de corresponsabilidade na nosa sociedade. Polo cal, evidentemente, aparte de, como digo, eses servizos que deberían estar garantidos pola administración, como poden ser garderías, atención ás persoas dependentes, que cada día, evidentemente, coa consecuencia do envellecemento da poboación, pois son máis necesarios. A lei de dependencia está totalmente vacía de contido, non se está aplicando, e seguimos constatando que son as mulleres as que volven a asumir estas responsabilidades, que ten as consecuencias, evidentemente, en todo o que acabamos de presentar. É necesario xa que a administración tome cartas no asunto, se senten e implementen este tipo de políticas que para nós son fundamentais. E como digo, os contratos a tempo parcial, tamén hai estadísticas que distinguen entre por que unha persoa accede a ese tipo de contratos, e vemos uns porcentaxes altísimos como son as mulleres que din que acceden a ese tipo de contratos para poder atender as responsabilidades familiares. Entón, para nós, pois evidentemente, ese é un dos puntos de vista fundamentales. Que se reduza a brecha salarial non sempre é consecuencia dunhas mellores condicións laborais das mulleres. Por que? Porque temos que ter en conta que estamos nuns anos de crise no que o valor do traballo dos homes tamén se veu moi mermado. Todos sabemos que se expulsou a moitísimos homes, tamén eran os que ocupaban a maior medida o mercado laboral, e que as súas condicións retributivas se ven diminuídas. Entón, nós creemos que isto é consecuencia dunhas peores condicións salariais dos homes e non dunha mellora nos salarios das mulleres. Evidentemente, constataremos co paso dos anos, pero nós creemos que esa é a causa fundamental desta pequena baixada no último ano.